Ás 10 da mañá dará comezo a celebración do San Cristovo coa concentración dos automóviles na esplanada do Malecón. A continuación terá lugar un pasarrúas que dará paso á misa en lembranza dos falecidos en accidentes de tráfico. A partir das 10 da mañá vamos a ter unha concentración de vehículos no Malecón, como ven sendo habitual. A partir das 11 da mañá haberá un pasarrúas por parte do grupo de gaita Xiada, que comenzará en Bandourrío e virá hacia o Malecón. Ás 12 da mañá teremos unha misa solemne na igrexa parroquial de Santa Uxía de Ribeira en memoria das persoas falecidas en accidentes de tráfico. En especial este ano vaise facer unha homenaxe a forzas e corpos de seguridade do Estado, tanto Policía Local, Policía Nacional, Garda Civil, etc. Tras a misa terá lugar a bendición dos vehículos e a posterior procesión polo casco urbano de Ribeira. Os animo domingo a venir a misa a partir de las 12, la misa solemne que vamos a celebrar con la intención de las personas fallecidas conduciendo, y también vamos a hacer la procesión y bendecir todos los coches, todos los conductores también. Dende Alfaia, a asociación que promoveu a recuperación da celebración do San Cristovo, agradeceron a colaboración de todos os condutores que se suman á procesión, especialmente ao motoclub Os Reventapistóns, que sempre participan facendo aínda máis vistoso o percorrido.